O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, avanzou hoxe que a delegación promoverá a participación de mulleres vítimas de abusos e violencia de xénero nas charlas de sensibilización á comunidade educativa, dentro do Plan Director de Convivencia Escolar. O 83% dos centros educativos están adheridos ao plan, a diferencia do que pasa na media de Galicia, que falamos dun 73%, polo tanto, falamos dunha adhesión de 10 puntos por encima da media galega, o cal amosa ni máis ni menos que o interese por parte dos ourensanos deste plan, e que desenvolveron xa máis de 600 actividades de formación e de prevención. Participaron nestas actividades aproximadamente máis de 20.000 usuarios e usuarias, dos cales 18.000 son alumnos e alumnas e o resto son membros da comunidade educativa, incluídos pais e nais destes alumnos. Xunto con esta novidade, o delegado tamén anunciou que a delegación do Goberno intensificará a colaboración dos concellos no desenvolvemento deste plan. Na reunión de hoxe, en Ourense, quixen conocer ou quero conocer ou vamos a coñecer o traballo que se fai neste provincia por parte tamén da Unidade contra a Violencia da Muller, que depende desta, como saben vostedes, desta subdelegación do Goberno e dentro do plan director tamén forma parte dun xeito esencial. Nesta provincia optouse pola incorporación de testemunhas de mulleres vítimas de violencia a estas actividades formativas, porque poden supor ni máis ni menos que un bo exemplo e, sobre todo, visualizar unha realidade que creo que precisa que de algún xeito se visualice por parte dos nosos mozos e mozas de que é unha realidade e non como se pretende por parte de algúns forzas políticas, e dicir, ni máis ni menos que tratar de disimular ou disfrazala. En canto ás temáticas, as máis solicitadas foron en primeiro lugar ciberseguridade, sobre todo con respecto á protección de nenos e nenas nas redes sociais, seguidas das charlas que abordaron o acoso escolar. As adicións, tanto a sustancias ilícitas como a xogos ou tecnoloxía, ocuparon o terceiro lugar e a violencia sobre a muller o cuarto.